Moi bos días a todos e a todas. Moitas gracias polo voso interese nesta sesión de hoxe, neste coloquio, e moitísimas gracias a todos os que aceptastes sumarvos para compartir pois as vosas reflexións en torno a esta proposta, non? Quero, antes de comenzar, digamos, a falar un pouco do propósito do coloquio e de quen ides intervir, gostaríame facer alusión a que este coloquio é unha actividade concreta no marco do proxecto Icono. O proxecto Icono é unha iniciativa financiada polo programa Pleamar, que é un programa que xestiona a Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. E é un programa que está financiado con fondos do Fondo Europeo da Pesca. O que pretendemos co proxecto Icono fundamentalmente é desenvolver unha serie de actuacións que contribuyan a incrementar a visibilidade e potenciar os esforzos que van dirixidos a divulgar o coñecemento do mar. O mar en todas as súas dimensións, en todas as súas vertentes, en todos aqueles aspectos nos que influe nas nosas vidas, non? Que son moitos. E en particular na maneira de vivir e de desenvolver as actividades económicas, a paisaxe, as formas de organización da sociedade, nas vilas, particularmente nas vilas costeiras e no caso especial para min da vila do Grove. Digo especial para min porque eu son do Grove. E a verdade é que despois de tantos anos traballando neste ámbito da innovación e da xestión do coñecemento e enfocada fundamentalmente aos temas mariños, pois a verdade é que consideraba que tiña aí unha asignatura pendente que era organizar algunha actividade e aproximarme un pouco máis a xente deste lugar que tanto representa para min, non? E entonces, pensei que esta podía ser unha moi boa oportunidade. A verdade é que teño realizado, aproximacións máis puntuais, máis individuais, con persoas que son tamén apaixoadas do mundo do mar, pero nesta ocasión era así como unha oportunidade moi boa para organizar algo de xeito máis amplio e o que penso é que ademais este proceso que compartimos hoxe con todos e todas vos pode perfectamente inspirar accións similares noutros lugares, non? Porque si ben no detalle as cuestións de cada lugar son singulares, logo hai moitas problemáticas e moitas oportunidades e moitas ideas que realmente son de aplicación universal, non? Ou cando menos en moitos outros territorios costeiros, non? Entón, vou a deixar de compartir xa o PowerPoint este que tiña por aquí e quería explicar un pouco o contexto, o propósito do debate, que un pouco xa acabo de introducir por onde quereríamos ir. A hora de unha idea fundamental de como me gustaría que se desenvolvera ten que ver con que cando facemos divulgación do coñecemento sobre o mar, pensamos que é especialmente valioso o poder poñer encima da mesa perspectivas diferentes e ópticas diferentes.
e combinar a importancia que o mar e os recursos mariños e os ecosistemas mariños teñen dende un punto de vista ecolóxico, coa perspectiva social, coa económica, coa cultural, porque esa visión máis integradora e máis amplia pensamos que pode ser máis eficaz, se cadra á hora de, digamos, facer que a sociedade atope nesa perspectiva, atope o seu lugar, atope os seus intereses e teña máis disposición a facer pequenas cousas, pequenos cambios na súa vida cotidiana, ás veces non tan pequenos, que acaben por incidir en protexer, en preservar e, ao fin e ao cabo, garantir o disfrute deste ben tan preciado por parte das xeracións futuras, non? Entonces, este é un pouco o marco no que nos gustaría desenvolver ese coloquio e ese é o motivo polo que temos un panel de participantes, de oradores, pois tan diverso e tan rico neste sentido, non? Eu penso que é un privilexio enorme contar con todos estes colaboradores e espero que para todos e para todas as achegas que se fagan ao coloquio pois resulten de interese e se ven de algún xeito bueno, pois gostaríanos modular e dar paso ás intervencións dos oradores que están anunciados no programa. Calquera persoa que estea a seguir o coloquio, que irá facer un comentario, que irá facer unha pregunta, pode apuntar a súa pregunta ou comentario no chat ou levantar a man, que hai aí unha manciña na pantalla para solicitar intervención e trataremos de buscar o momento de darlle paso, vale? Pois entón, antes de facer, eu penso que unha maneira de facer isto máis fluido é que en vez de eu facer a presentación de todas as persoas que van intervir, pois cada un se presente a si mesmo, non? Quero disculpar, antes de dar paso ás presentacións, disculpar a presencia neste momento inicial de Fran Meis e de Adrián Búa, pero eles tiñan moito interese en estar con nós e é moi probable que ao longo do coloquio teñan a oportunidade aínda de sumarse, pero non iban a poder estar dende o principio. Entón fixemos unha pequena grabación con eles que espero poder compartir e que poidades todos escoitar. E entonces, bueno, pois despois poñerémolas, pero gustaríame que vamos a seguir a orde que está no programa e entonces Pepe, si podes, Pepe Pintado do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, si podes abrir outro un micrófono e presentarte e si queres pois utilizar un minutiño para, bueno, pois para compartir unha primeira reflexión, non, acerca da túa ligazón co mundo do mar, que é moi estreita, por certo. Bueno, bons días a todos e todas. Eu son Pepe Pintado, son científico titular no IEM, no Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, en Vigo, dentro do Departamento de Ecoloxía e Recursos Mariños, e ademais eu son actualmente o vicedirector de Cultura Científica do Instituto. É dicir, digamos, son o responsable de coordinar as actividades para transmitir o coñecemento que xeramos no Instituto e facer partícipe a sociedade das investigacións que vamos a cabo en diversos ámbitos, no ámbito da educación, pero tamén no ámbito do público xeral, non? Entón, bueno, pois é importante
moi relevante que a sociedade coñeza a importancia do mar e a necesidade de investigación mariña, do que non coñecemos do mar, e sobre todo no noso país, que o mar é tan importante, está tan presente, na nosa vida, a nosa cultura, nos afecta tanto. Moitas gracias, Pepe. Gonzalo, da Universidade de Santiago de Compostela, do Grupo de Economía Pesqueira. Sí, bos días. Efectivamente, son Gonzalo Rodríguez, son profesor de Economía Aplicada na Universidade de Santiago. Formo parte de un grupo que sempre tivo unha vocación moi grande de facer efectivamente economía aplicada, de facer un tipo de economía e de investigación que repercutira directamente nos sectores productivos e na sociedade que nos sostén. E esta é a filosofía na que levamos anos traballando, con algúns dos que estades aquí de distintas maneiras. E, por exemplo, estes días estamos en marcha co proxecto das tablas imputables da pesca, que resultan moi importantes non só para saber o que significa a pesca galega en términos económicos, sino que na medida en que te fan ir por todos os portos, todas as vilas mariñeiras, todo tipo de industrias grandes, pequenas, etcétera, ao final te dan unha visión holística, vital, integral do que significa a pesca en Galicia, do que é a vivencia, do que son as persoas, do que son os sectores, do que son as súas historias. E te dá unha dimensión real do que é na nosa cultura e na nosa sociedade, que é moi sintomático porque en Galicia o himno popular é a Rianxeira. Creo que é unha das cousas máis a canción que todo o mundo cantaría e todo o mundo sabe cantar é a Rianxeira, é unha canción mariñeira. Eu creo que define moi ben o que somos en este país e como o mar é unha cousa que está en todos nós, así que é un gran principio este para empezar a falar. Moitas gracias, Gonzalo. Pois tiñamos en terceiro lugar a Adrián. Eu penso que é mellor poñer os vídeos de Adrián e de Fran ao final das presentacións de todos vós. Entonces vou dar paso a Xavier para que se presente, que está aquí conmigo no CETMAR. Estamos os dous compartindo aquí un espacio amplio e grande que temos. Xavier, podes intervir, así habilitas. Hola, bons días a todos. Son Xavier Rodríguez de Baixeras e son xubilado de profesor do Instituto do Calvario aquí en Vigo, de profesor de literatura, pero un dos meus hobbies máis importantes para min é o da gastronomía e é a razón pola que estou aquí. A gastronomía creo que é importante en canto que aporta ou pode aportar algo moi relevante, que é a conexión entre a sociedade e o produto mariño e unha relación de carácter gustativo, o cual é importante. E entón a información que esa relación poda revelar ao público en xeral, ao comensal, por así decirlo neste caso, pois é unha relación bastante trascendente, non únicamente desde o punto de vista gastronómico e gustativo, sino tamén desde o punto de vista, diríamos, etnolóxico, e desde o punto de vista de preservación da paisaxe e de moitas consideracións en torno ao mar. Quero decir, sobre todo, tamén que eu non son un experto, diríamos, na técnica das cuestións marítimas, ni moito menos, aínda que son autor dun dicionario de comida galega en xeral e outros libros de carácter gastronómico, sempre notei a faltar
unha conexión práctica con técnicos que viven todos os días esa experiencia en contacto con mar. Por tanto, eu non me considero así, pero creo que como aficionado á gastronomía, pois podería aportar algo sobre os produtos mariños e un coñecemento máis amplo deses produtos, porque creo que efectivamente a nosa sociedade nestes momentos o está necesitando. A coñecemento do mar é ás veces moi, diríamos, está moi ten moita carencia de experiencias sociais. E, por tanto, é moi importante ese achegamento, diríamos, e esa explicación dos produtos marítimos desde o punto de vista gustativo ás persoas e á sociedade en xeral. Creo que, por tanto, esta iniciativa pois encerra un interese indubidable. Sí, moitas gracias, Xavier. Podes volver a mutar o micro, se non te importa. Moitas gracias. Pasamos entón a Javier Olleros. Agora, escoitadesme ben? Sí, perfectamente. Conseguido. Sí. Sí. Agora escoitades ben, non? Sí. Va, perfecto, non vos vexo a ningún. Así que podedes poñer os xestos que queirades. Bos días a todos e a todas. A verdad que, bueno, son Javi Olleros, son cociñeiro, son cociñeiro do Grove, un lugar un cariño especial e tanto como o pobo como o mar forma parte da nosa vida e como cociñeiro son pois intérprete da natureza e tratamos de poñelo en valor a través desa creatividade e que chegue á mesa. Esta iniciativa, como ben di Rosa, para min é emocionante porque creo e considero que son tempos de colaborar e de aprender. Para min estar aquí sentado e escoitarvos a vos, persoas interesantes todas, é un aprendizaxe e onde eu vou tratar de, pois, eso, dende o noso ámbito e a nosa experiencia, contar un pouquiño que relación temos e que problemas podemos ter tamén co mar ou que solucións podemos aportar tamén para que haxa ese valor e esa cultura con ese elemento tan importante que é o mar para nós. E tamén creo que é necesario, pois eso, máis que nunca, esas colaboracións onde cada disciplina poida sumar, no? E que isto teña unha continuidade co tempo. Nós desde Culler de Pau e desde a cociña o que podemos poñer en valor é, sobre todo, o que poñemos en riba da mesa, para nós é clave, no? Que non se perda o fío, é clave dende onde compramos e consumimos ata como somos capaces de poñer esa diversidade que é vital e son as cores da nosa cociña e de poñela pois en riba da mesa con esa particular verdad que buscamos todos. Que dentro dese percorrido ou tránsito que sexamos honestos, non? Eu creo que é unha cuestión de, pois eso, de ter amor polo que faz e tratar de ser xeneroso para poder darlle vida a isto. Non vou enrollar moito máis que eso, agradecido de estar e bueno, e de aportar. Curiosamente, o marco para nós é único, vale? Estamos no Museo da Salgadoira de aquí no Grove. Estou con Pelixo, que é unha persoa con coñecemento increíble sobre este tema do mar e sobre como influe no noso pobo, no Grove. Pero o marco é motivador. Moitas gracias, Javi.
Pois pasamos entón á presentación de José Luis, de Peliso, que si se, non sei como ides facer, se vos ides intercambiar aí ou como... Porque agora non o vemos, Javier, a Peliso. Está aí contigo? Ah, vale. Tienen el micro desactivado. Vale, podedes entón activar para que se presente Peliso ou dou paso? Preferides que dea un paso xa a algún dos... Activamos. Ah, vale, perfecto. La presentación. Bueno, vedesme, oídesme. Sí, escoitamos e vemos te ben. Gracias, Peliso. Bueno, pois nada, eu son José Luis Escalante González, son biólogo mariño e traballo aquí na Salgadeira de Moreiras, nas Salgadeiras de Moreiras, que son varias. É un espazo museístico onde era unha base catalana de Salazón da Sardiña. Entón, o fundamental que presentamos aquí, que intentamos recuperar e máis mostrar a xente aos visitantes, é ese proceso que se facía a final do século XVIII, todo o XIX, a principios do XX. Entón, bueno, a miña trayectoria profesional é demasiado variada para contala toda, pero, bueno, en principio, traballei nos mares de por aí, de Malvinas, de Noruega, de Terranova, cando aínda o Instituto de Investigacións Mariñas chamábase de Investigacións Pesqueiras, o sea que fijadevos o tempo que fai. Eso xa son de mar e castaña. Bueno, entonces, pois traballei tamén cultivo de rodaballo, despois empecé a traballar coas mariscadoras, empecé a facer un pouco de docencia, de formación profesional, e logo, pouco a pouco, fui dedicando á divulgación. Fixen algún curso sobre museología, fixen algún traballo científico tamén sobre bioloxía da centola coa Universidade da Coruña. Bueno, toquei todos os paus. O camarón boreal tamén, un traballo, outro sobre a pesca de nécora con NASA. E despois publiquei 3 libros que eran un é sobre o proxecto do museo, non? Foi a primeira cousa que me puxen a escribir en serio. Despois outro sobre 5 anos para dentro, que xa o museo estaba xa casi feito, era como se fixera. Pero un moi bonito, que se chama La vida bajo la quilla, que é o que hai debaixo da quilla do barco. Os mariñeiros sempre lle teñen certo respeto. Por eso a veces non aprenden a nadar ou non aprendían a nadar. Entón, é un pouco, estou traballando ahora desde fai 20 anos en este tema, recibindo turistas aquí no museo e todo eso, e aquí estamos na vida sobre a quilla, se miramos pola ventana do museo, vemos os peixes e vemos o que pasa debaixo da quilla do barco. Eso é o que presentamos aquí. Entón, todo isto está mesturado coa gastronomía, está mesturado coa non sei se chamarlle moda ou apetencias que teñen agora a xente polo turismo cultural. E veñen aquí algúns con moito interés. Tamén a excursión de jubilados, mariñeiros da Guarda, de Cangas, sobre todo, ou do norte, que veñen con moito interés de recordar os motores antigos que usaban nos barcos ou cando iban a vela, ou cando andaban descalzos e coas roupas de aguas que eran, en vez de ser de sintéticas, eran de lenzo con aceite de liñaza, e cousas destas que se ve por aquí, e os rapaces novos van aprendendo tamén, que iso é o máis interesante, irlle pasando o testigo e irlle contando que non nacemos co teléfono móvil no bolsillo, sino que a mellor nacemos bojando nunha dorna aquí nas Rías Baixas.
Eso sería o que aquí se pretende facer e o que poida aportar sobre isto é o meu tema neste momento. Nada máis. Moitas gracias, José Luis. Ben, pois agora vou a intentar, a ver se consigo facelo adecuadamente, compartir as intervencións que teño gravadas de Frank Meis e de Adrián Búa, vale? Do traballo no Concello de Ourobe como técnico en medio ambiente e nas miñas horas libres ou os meus hobbits son precisamente investigar, estudiar sobre a historia local, a historia da miña vida, ¿no? Nestas conversas que vamos a ter hoxe, pois a miña idea é contribuir desde a miña visión, desde a visión que eu percibo da miña vila ao longo da historia destes últimos 100 anos, non? E sacar un mensaxe totalmente positivo de como o patrimonio, en certa medida moi vilipendiado ao longo dos últimos 40 anos, pode ser un activo totalmente positivo e unha arma e unha ferramenta que utilizada de forma adecuada nos permitiría un desenvolvemento sostible do turismo, de cara ao turismo e a rehabilitación tamén como un engadido máis ao tecido socioeconómico, a restauración, por exemplo, ¿no? Donde esos elementos poden chegar a ser pues, lugares visitables, lugares que incluiríamos dentro desa mensaxe que desenvolveremos durante a charla a través dunhas metodoloxías que nos poden axudar perfectamente a que sexan ese aliado que vos digo para revitalizar, reafirmarnos nesas mensaxes positivas que pode dar o patrimonio para unha vila costeira como é Ourobe e extrapolable a calquera outra provincia. Bueno, hola, eu son Adrián Búa, son profesor de política urbana na Universidade de Montfort. Bueno, pois a miña relación con o mar é como calquera persona do Grove, é unha parte fundamental do sitio onde veño, pero eu non me desenvolví moito con o mar personalmente, entón o meu interese en isto é personal como ciudadano, e profesional tamén, que mo explicarei. Eu me criei entre o Grove e Inglaterra e levo moitos anos vivindo entre os dous sitios. E cando comenzou esta pandemia que estamos a vivir, atopeime na extraña situación de estar desenvolvendo e traballando en proxectos de desenvolvemento económico local en Leicester sobre como afrontar o coronavirus, que é a cidade da miña universidade, pero traballando desde o Grove. Bueno, traballaba en equipo con iniciativas ciudadanas de apoio mutuo e aconsellando en un equipo o Concello da cidade. Quería mudar ou traer algunhas desas prácticas e iniciativas ou ideas ao Grove porque preocupábame que o tejido económico civil do pueblo iba a ser moi dañado. E ansiei por involucrarme en algunha iniciativa desde abaixo que abogara por a protección do tejido civil no futuro. Pero por unha serie de razóns, basicamente por falta de coñecemento e saber facer local, os meus intentos non arrancaban. Tampouco axudou que estivéramos confinados. Entón, ao ver esta iniciativa, alegreime moito como cidadano, porque podía rascar esa ansia de formar parte de algo que aportara a esta vila que tanto me deu. E a diferencia do panel, a ligación co mar é secundario para min. Entendo isto como unha iniciativa civil que pode xenerar novas ideas, propostas e oportunidades ou proxectos que leven a melloras para o Grove. E aquí tamén está o meu interés profesional. No meu traballo como politólogo, interésome e estudio a democracia participativa, en específico a relación entre a participación cidadá, a economía e o Estado. E estudiando estes procesos e relacións, tanto a nivel empírico como teórico, vexo que unha variable fundamental para o desenvolvemento positivo dunha comunidade e o seu texido civil é a súa capacidade de proposta, a capacidade de proposta do texido civil. E a súa capacidade para desenvolver iniciativas autónomas independientemente do Estado ou de ligacións e intereses económicos ou partidarios de calquera outra maneira. E a medida de que unha sociedade ou comunidade local é capaz de constituir e soster estes espacios de acción común e autónoma, define en gran medida a calidade dos seus procesos democráticos, pero tamén a súa resiliencia
saúde social e económica. Por eso me alegro de que se estexa formando este grupo. Teño o placer de coñecer a algúns integrantes personalmente, a outros e vexo que hai boa materia prima en este sentido. Entón, alégrome por a oportunidade de contribuir na medida que poda ao seu desenvolvemento, que será unha contribución modesta, porque teño en conta a outra xente que hai no panel, pero, bueno, algún grano de arena vou poder poñer. Disculpas por non poder participar directamente, espero poder unirme despois da miña clase para poder elaborar algunhas destas ideas, se vos interesa. Gracias. Moi ben, bueno, pois xa pasamos un pouco por todos os panelistas. Como puideches escoitar, temos visións variadas, un montón de cuestións que poden levar non a un coloquio, a estar días e días falando e comentando, non? Pero unha das cousas coas que quería empezar a abrir esas intervencións é algo que comentou José Luis, que me chamou a atención, que dixo como que hai unha certa, decía, unha moda polo turismo cultural. E isto é unha das reflexións que, bueno, que ao ir falando con cada un de vós aparecían de algún xeito sempre. Somos suficientemente conscientes, identificamos con claridade todos os elementos que o mar nos aporta, todos os tipos de importancia que ten a nivel cultural, económico, social. Isto é suficientemente coñecido como para convertelo definitivamente nun elemento de atracción dunha modalidade de turismo que definitivamente trate de afondar en coñecernos mellor como vila, en coñecer mellor non só esas paisaxes tan bonitas que temos e esa oferta gastronómica fantástica, senón en aprofundar un pouco máis. Somos en xeral suficientemente coñecedores do que nos rodea. Cal é a vosa percepción ao respecto? Quen se anima a comentar algo? Sí. Hola. Adiante. Adiante. Tedes que disculpar que estamos aquí os dous aí como que ven isto da moda, ¿no? Quizás o que nos pasou un pouco con todo o que estamos pasando ese acelerador de certas tendencias, ¿no? Por eso creo que é tan importante topar ese resquicio de oportunidade que está aí. Todos falamos do mar, do noso entorno, do noso país. Creo que pode ser a oportunidade de xuntarse e de empuxar porque si hai un interés de escoitar, polo menos, ¿no? Nós tamén o notamos no restaurante, ¿no? Ao final, si servimos platos, queremos dar placer a través do noso traballo, pero tamén é importante as historias que contamos detrás. Dámonos conta que o comensal non ven só a comer o mellor prato. É tan importante o contexto, de feito que a nosa casa, poño como exemplo, porque a nosa realidade é un ventanal de 14 metros que dá as hortas e a ese gran potencial que é a Ría da Arousa, ¿no? E que forma parte de nós. Nos demos conta que ese comensal quere escoitar esa historia, amplifica a experiencia, dalle moito máis valor e, sobre todo, que ten ganas de escoitar. A dificultad a veces é ternos claro que non só chegar ao final, darnos conta de que, bueno, todos, a través dos nosos traballos, podemos contar algo máis. E son cociñeiro, pero sí creo que ese valor das historias contadas e dese coñecemento relacionado co que tú estás comendo e con ese escaparate aí enfrente,
o comensal sale feliz y con ganas, ¿no? Por eso é tan importante facer un esforzo non divulgativo, pero sí no fondo do porqué, ¿no? De por qué un prato chega a ter ese fin, ¿no? Porque está aí e sempre acordándose tamén das persoas que hai detrás e desa historia que nos pode respaldar para poder contala con máis pero sí notamos que a xente ten ganas de escoitar, ten ganas de levarse algo máis que pensade isto que tanto falamos das experiencias, eso non se construyen desde el impulso de la inmediatez, ¿no? Construíse desde eso, desde contar un pouquiño os porqués tamén e de como se chega. Non somos uns pesados, non precisamos contalo todo porque tamén a veces se aburren, pero sí nos damos conta de que teñen ganas e que no noso traballo está contalo. Gracias, Javier. Gonzalo. Sí, mira, sobre esto, a veces me da a impresión de que cuando falamos de cultura, falamos de cultura, falamos de economía, falamos do medio natural, na práctica estamos falando de estos tres sistemas como si fueran tres sistemas separados e tratamos de traballar con eles por separado. E o problema está en como integrar de novo todo isto. Cando falamos de unha cultura que expresa un sistema de produción que se basa sobre a explotación de unos recursos naturais. E isto va cambiando ao longo do tempo. E cando chegamos á actualidade, se hoxe en día collemos a un consumidor e lle preguntamos que diga especies de peixe, de produtos do mar, probablemente podría decir 10 especies fácilmente e a partir de aí a cousa requeriría pensar, darlle voltas, non saldrían da cabeza rapidamente. Tú dices rapidamente merluza, choco, salmón, que está en calquera lugar do mundo, non importa el día, la hora, ni o momento, hai salmón en todas partes, ¿no? E entonces esto expresa o proceso de comoditización. Hai unha serie de especies que funcionan moi ben para o mercado, que quere piezas estandarizadas, regulares, en cualquier lugar, en calquera momento, e isto é o que impulsa e xenera un coñecemento do mar que é o mayoritario por parte dos consumidores. E a economía e o turismo se asusta a isto, moito a prestar este servicio regular, e a comercialización se asusta a isto, ir al Mercadona, por poner un exemplo calquera, e atopar sempre o mismo, ca mismo tamaño, no mismo momento, etcétera, etcétera. E isto é contrario á lógica dos sistemas naturais. Esta estandarización é contraria á diversidade dos sistemas naturais. E, curiosamente, se un mira cantos peixes distintos se descargan, por poñer un exemplo, na Ría da Arousa, podemos contar 150, 160, 170 especies distintas, moitas delas son especies locais, pero estas especies xa non son coñecidas para o consumidor. Entón, as técnicas de pesca se empezan a orientar a este tipo de commodities. A comercialización se axusta ás commodities e perdemos esa diversidade. Entón, o reto de preservar esa cultura é pensar como tratar de modular, de limitar o espacio para esas especies xenéricas, esas commodities, e pensar como abrir, recuperar, conservar espacios para esas especies locais. Entonces, eso significa xirar un montón de cousas. Hai cambios que este proceso de comoditización hai outros que afectan a nosa cultura, por exemplo, algúns inevitables, o cambio tecnolóxico, ¿no? Antes os mariñeiros salían ao mar e o mar tiña a súa toponimia. Vou ás caldeiras de non sei onde, vou aos baixos de alá, se pos o GPS, xa non necesitas
esa función que cumplía esa toponimia no se cumple. Entonces, hay aspectos que se perden por esto y hay aspectos que se perden por la globalización. Vemos as pautas de consumo de outros lugares e imitamos. Entón, necesitamos buscar mecanismos que nos permitan recuperar esa relación máis próxima co medio, aproveitar esa diversidade, axustarnos a esa diversidade. E eu creo que por aí necesitamos políticas globais ou holísticas que abran espacio a isto. E eu suxiro 3 principios que no caso da agricultura están máis extendidos, que é consumir fresco, as commodities tenden moito a congelado, que está moi práctico, pero ten estes problemas: consumir fresco, consumir local, consumir de temporada. E isto significa volver a buscar esta aproximación ao medio, a cultura de explotación, a buscar unha lógica de preservación que é propia dos sistemas naturais frente á lógica de maximización do beneficio e de explotación que é característica da pesca máis industrial. Digo, para abrir por aquí tamén o debate. Moitas gracias, Gonzalo, moi interesante, e ademais precisamente unha das reflexións que tiña para compartir con vos iba tamén un pouco por aí, non? Porque ás veces, é certo que é necesario incidir e poñer en valor, digamos, o que se nos ofrece, o que ofrecemos como vila, pero tamén é certo que ás veces se cadra, pois incidimos un pouquiño incidimos menos nas ameazas, non como algo que deba, digamos, ternos amedrentados e paralizados, porque ás veces as ameazas e os medos nos paralizan, non? Pero é certo que descoñecelas ou ignoralas nos fai ás veces transitar camiños que non sempre son os máis axeitados para esa preservación desa diversidade que nos rodea, non? Porque tendemos a ir cara ao cómodo, cara ao seguro, porque eso de algún xeito nos parece que vai a estar aí para sempre, e ao mellor non é tanto así, non? Non sei, Pepe, te animas a comentar algo un pouco sobre esas cuestións que teñen que ver coa situación do medio no que obtemos eses recursos tan valiosos para a nosa actividade? Tes o micro apagado, Pepe, pódelo habilitar? Perdón. Que me parece moi interesante o que está plantexándose. Nos fixemos algunhas experiencias ao respecto. É dicir, nos, como Centro de Investigación Mariña, investigamos no mar e intentamos coñecer como funcionan os sistemas, desde a oceanografía hasta os sistemas biolóxicos, non? Entón, ese coñecemento que axuda a entender como funciona o mar e a biodiversidade mariña, moitas veces, cando o intentamos transmitir á sociedade, utilizar vías que nos aproximen ao local, esas vías que isto que nos entendemos de forma global e como afecta ao local, por exemplo, por poner un exemplo, o afloramiento que se produce nas rías, como eso está conectado coa produción primaria, como se pode estar conectado coa alta productividade, coas bateas, con mexilón, coa pesca, etc. Isto é certo que cando intentamos leválo á sociedade, leválo directamente é complicado. Entón, hai que conectalo realmente co local e co que hai, co que a xente, co que está conectado a xente. Nos fixemos algunhas experiencias de ciencia nos mercados, onde íbamos aos mercados e lle explicamos a xente que viña a comprar o peixe, cousas sobre a bioloxía deses peixes, sobre onde se pescaban, sobre que lle dera unha información, unha cultura sobre exactamente
que valorizase tamén o feito do que estaba comendo, do que estaba mercando, non? Entón, esas perspectivas históricas, esas perspectivas, o sea, aparelladas á científica, á histórica, ou a cultural, aos aspectos de sustentabilidade, pois é o que intentamos promover cando facemos esas actividades de cultura científica, de levar a ciencia á sociedade. En ese sentido, eu penso que sí que é certo que a comida e os restaurantes, a gastronomía, como feito cultural, pois pode ser unha moi boa vía de diálogo para intentar transmitir coñecementos científicos sobre o que se está comendo, preparando, mercando, etc. Sí, Gracias, Pepe. ¿Algunha intervención? Sí, Xavier. Tes que abrir o micro primeiro? Sí, xa teño aberto. Ok. Pois, non, eu quería dicir que estou moi de acordo ca intervención anterior de Pepe, que non me acordo como se. De Gonzalo. Gonzalo, non? De Gonzalo. Estou completamente de acordo. Creo que estamos atravesando, xa desde hai tempo, unha época de enorme, grande, enorme non diría, pero sí, bastante grande, pobreza de ofertas, diríamos, do peixe. Evidentemente, a alimentación do peixe neste país, non digamos xa no interior, aínda que a mellor non é tanto como parece, pero é dunha monotonía alarmante. Evidentemente, é moi monótona, todo a xente come o mesmo, sobre todo aquí en Vigo, non fai falta máis que ir ao mercado e ver que o que se vende é sempre o mesmo. Eu recordo cando era pequeno, que eu procedo de Ribadeo, na Mariña luguesa, de Lugo, bueno, de Lugo nada, da Mariña. E ali, pois recordo cando era pequeno había unha oferta, os rapaces iban a pescar ao muelle e tal, e daquela había unha riqueza, bueno, non, pero máis grande que a de agora, desde logo, indudablemente. Por tanto, evidentemente, notase unha carencia de oferta moi grande. Temos, evidentemente, unha produción importante nas nosas, creo eu, non son un experto tampouco en pesca, aínda que sí quería dicir unha cousa. Noto a faltar un pouco nas nosas intervencións ou nas persoas unha ausencia de o que podemos chamar o peixeiro, non? O peixeiro ou a peixeira, vamos, que decir, casi máis a peixeira. Non? Por qué? Porque a relación entre a peixeira e o cociñeiro e o gastrónomo e o público en xeral, pois é indisolúvel, é dicir, é moi importante. E o peixeiro pode aportar moitas noticias e moita información en torno, pois eso, ao que Gonzalo chamaba un produto fresco, natural e de temporada, efectivamente, porque son tres factores moi e dos cuales eu creo que o restaurante debería informar. Como debería informar? Ese é un tema xa interesante, moi interesante, pero que había que abordarlo e podía aquí os olleros, diríamos, ser a persoa máis axeitada para facelo, non? Como se podería achegar a información do produto ao comensal. Isto abriría un campo moi grande para o coñecemento do produto mariño e do mar en xeral, porque esa conexión, diríamos, entre peixeiro, peixeira, restaurante e comensal, pois é unha conexión, diríamos, que sería moi conveniente, moi conveniente. En fin, xa espero prolongarme noutras ocasións sobre este aspecto, pero claro, a miña intervención non ten que ser breve, claro, non podo estar aquí falando todo o tempo. Pero vamos, espero estou escoitando con moito gusto.
Gracias, Javier. Non sei se, Javier, queres facer algún comentario respecto disto, non? Se cadra tamén unha cuestión esencial en relación con esta cuestión. Sí, é que... Perdón. Nada, decía que a relación do peixeiro... Se escoita moito eco, verdade, novamente? A ver, agora... Digo que a relación coa peixeira, co peixeiro que decía, que mencionaba Xavier, é incluso vital rescatala non só, digamos, de cara aos visitantes, de cara ao turismo, sino esencialmente de cara á propia xente da vila, non? A propia xente, bueno, a cidadanía en xeral, porque é algo que, como ben dicía, non sei xa se foi Gonzalo, pois é un coñecemento que se perdeu, xa non queda ese hábito de ensinarlle aos rapaces, e hai moitos adultos neste momento que se achegan ao supermercado e non son capaces de discernir por esa idea que dicía Gonzalo de que tendendo a concentrar a nosa atención en 10 ou como moito 12 especies, pois desa maneira se estandariza todo, mesmo deixamos de prestar atención a se as especies son daqui ou dalá, se son de temporada ou non o son. E isto acontece mesmo en lugares onde a tradición está aí, onde non pasaron tantos anos dende que a xente coñecía de primeira man cal era a oferta que tiña e onde todavía era un dato que xa non sei se foi esta mañán ou onte consultaba, no Grove, solo na lonxa do Grove se comercializan ao longo do ano unhas 90 especies, non, de peixes e mariscos, que é unha diversidade inmensa. Se ampliamos un pouco máis a Ría de Arousa, como dicía Gonzalo, pois falamos de alrededor de 150 e seguramente se collemos toda Galicia, pois ao mellor estamos nas 300, non? Isto é dunha importancia vital. Javier, douche paso porque seguro que as túas experiencias a hora de intercambiar impresións cos comensais no restaurante pois son valiosas tamén. Sí, escoitaseme. Sí. Sí, vale. Sí, claro, se apuntaste des cousas aí que se escapan na primeira intervención, pero que concordo totalmente co que decía Gonzalo, algo vital que é esa proximidade, o consumo local e, sobre todo, que as nosas mesas nos restaurantes vexan pasar esas tempadas de verdad, que aí é onde se abre o abanico para poder utilizar esa cantidad de materias primas e recursos que nos van dando cada temporada. Como se pode... Claro, isto non se pode facer só dende pois o noso traballo como cociñeiros ou dende a ciencia, porque aí falou Xavier de algo vital tamén, que é quen vai a dar esa información, ese coñecemento, si a quen lle compras, os peixeiros, o mariñeiro, é vital dignificar, voltar a recuperar ese valor destas persoas. Eu vou ao mercado cada día, con rigor, ás 8 da mañán entro no mercado cada día, necesito esa dinámica. Por qué? Porque me espabila, porque vexo as pistas que me vai dando ese mercado con esa estacionalidade exposta nos postos do mercado, pero sobre todo polas relacións humanas que eu preciso para poder coñecer, pero para poder tamén que nos coñezan, que sepan o que nos gusta traballar e como pensamos, cal é a nosa filosofía, e intentar ter un fío común con esa persoa que lle compras. Eso non se fai só dentro do teléfono. Precisamos respetar, escoitar, pero sobre todo acudir ao mercado e de alguna forma que se sintan tamén partícipes e importantes, ¿no? Porque a veces entrar no mercado é duro, é duro
pola tristeza coa que te atopas pois, cos mercados un pouco abandonados, pero sobre todo coa xente que está detrás dos postos, que non hai un relevo xeracional e que, bueno, que están instalados nunha alimentación continua, ¿no? De si las grandes superficies, si el otro que le hace competencia. Entón, precisamos entre todos, o meu traballo é xerar esa confianza. Como? Pois comprando, sobre todo. Aí é onde empeza. Se non lle compramos, non hai estímulo posible, pero despois tamén respetando e escoitando moito. E donde aquí creo que tamén a administración ten unha parte importante. Non quería falar dela hasta o final, pero ao final aparece, porque é a que ten as ferramentas e é a que ten tamén esa forza para poder estimular todos estes sectores. Curiosamente, esa proximidade e o local que hai que voltar a recuperar en busca dese equilibrio perdido en todos estes anos, pensando en que o de lonxe e o de fora te iba a facer singular e diferente, todos casi a veces tuvemos este impulso ahora de, vale, eu póñome, cando iba a abrir o restaurante, para ser diferente, para que ese restaurante tuvera personalidade, a veces miras moi lonxe, ¿no? A nós marcamos dende un principio unha liña vermella, unha por principios, por cariño, pero outra por buscar esa personalidade e ese carácter, e que nos dou curiosamente ese carácter e esa personalidade, buscar pretiño. Esa liña vermella era, vamos a buscar pretiño. Da casa, a ver que o que temos. Claro, tamén dudas, se dis, parece que todo o que temos preto o coñecemos e va a ser incluso aburrido. Pois, curiosamente, levamos 11 anos, seguimos con esta filosofía, buscando pretiño e cada vez topamos máis cousas interesantes que estaban esquecidas, que estaban quizás tapados por esa maleza coa que convivimos en un exceso de información e que, pois eso, pensamos a veces que o diferente está moi lonxe, non? O diferente é o que marcas tú, co teu carácter, co tua personalidade, e iso démonos conta que o temos pretiño da casa. E, curiosamente, dentro dun concepto modernito, porque nos toca cociñar no tempo no que estamos, é un proxecto con moita raíz. Por eso, pero tamén me dou conta de que tuvemos a gran sorte de que o restaurante pois ten un altavoz moi chulo e o meu oficio convírtese nunha ferramenta potente de poder comunicar o que faz, pero sobre todo de ser altavoz de outros actores importantes e que quizás máis importantes a veces que o noso traballo, como é a ciencia, como é esa xente do mar que está a pé de mar cada día, pero sí temos que aproveitalo, non ser un pouco ese altavoz das persoas que estades aquí, non? Entón, creo que, para pechar, creo que esa diversidade, esa proximidade e sobre todo, ese respeto a xente a que lle compramos é clave para ir buscando ese equilibrio. Sí, volvo a repetir que a veces é un traballo e un esforzo de mirar para dentro e ver si realmente seguimos todo ese fío importante para ser cada vez máis responsables, ¿no? E para darlle, sobre todo, forza a algo que un só non pode facer. Aquí nos necesitamos todos. Gracias, Javier. Esa idea que comentabas de dubidar, ás veces a hora de decidirnos poñer en valor o que temos, non? De decidir apostar polo que nos rodea de xeito máis próximo, pois non só é algo que, digamos, afecte de forma directa ao mar como fonte de recursos, aos produtos do mar, sino tamén ao mar como algo que configura a arquitectura social, urbanística da vila. E hai unha persoa que que afortunadamente agora temos de novo entre nós, que é Fran Meis, que, bueno, alégrome moito de que finalmente puideras sumarte ao coloquio, e Fran é un grande coñecedor destes aspectos que acabo de comentar. E esa idea de poder digamos, de quererlle un pouquiño máis ao que nos rodea, de ter mellor identificado o que nos rodea dende un punto de vista tamén urbanístico, é un elemento máis, unha peza máis dese puzzle que queremos construir, que ten un montón de pezas
y que definitivamente podería acabar de sacar ese potencial y consolidar ese esforzo por preservar o que temos, non? Este legado que temos que conseguir manter para os que veñen detrás, non? Fran, podes escoitar? Non te vemos? Sí, Pero... fenomenal. Sí, estaba escoitando moi atentamente, Rosa. Bueno, pois bos días a todos. Bos días a todos. Disculpade a tardanza, pero, bueno, en tema personal non me puiden unirme ata agora, non? Entón, bueno, co que estiven escoitando ata o de agora, vou intentar conectar, non? E o acabas de expoñer. A miña visión é unha visión que observo na nosa vila, pero que vou a contar é totalmente extrapolable a calquer vila costeira. Eu creo que ese é o concepto co que nos temos que quedar, non? E antes falábamos de ser diferentes, pero ser diferentes desde o local, ser diferentes desde a nosa identidade. E iso é o que podremos lograr se somos capaces de ver máis aló do mar como a explotación dos recursos ou o mar como paisaxe, senón o mar como vivencia, como repercutiu eso o dicías antes, no urbanismo, no patrimonio que nos temos, non? Dende as embarcacións tradicionais hasta a arquitectura popular mariñeira. Desgraciadamente, é certo que desde os últimos 40 ou 50 anos moitas das vilas costeiras foron totalmente aniquiladas e con elo a identidade, esa identidade pura, esa identidade que nos identificou durante séculos, fomos capaces de transformala e as xeracións vindeiras, cando cheguen, se darán conta de que parte desa identidade que nos tiñamos se borrou. E o que eu quero aportar é poder salvar eso que nos queda para unilo de tal maneira que poidamos, que poida ser un recurso que se poida utilizar e no que a administración e a parte privada poden colaborar totalmente para rexurdilo. Vou a dar un exemplo, vou a ser práctico, non vou a falar de entelequia, senón que vou a falar de casos concretos, de cuestións que eu creo que podemos aportar. Desde a propia restauración, nun restaurante, vos imaginadevos que, aparte de estar comendo ali, van a ser os guías que nos van a presentar esa vila mariñeira. Imaginadevos que dentro dese restaurante lle poden dar unhas guías para que fagan unhas visitas guiadas dentro desa vila mariñeira que se perdeu. Vou falar do Grove, concretamente, pero, repito, isto é extrapolable en calquera. Nos temos unha serie de casas mariñeiras que nos quedan, desde a administración se debería protexer, salvagardar esta identidade que nos queda. Temos elementos dos portos antigos que podemos recuperar para que sean elementos que nos conten do patrimonio pasado. É dicir, aínda que unha persona cando chega ao Grove ve un desorden urbanístico importante, é certo que hai unha serie de elementos que se poden rescatar para unilos, para recuperalos. Desde unha visita todo polo antigo barrio mariñeiro hasta a visita ás zonas das embarcacións tradicionais. Nos tiñamos antes un dos museos flotantes máis increíbles e máis apasionantes que había en Galicia e en España, non? E, desgraciadamente, foise desfacendo. Bueno, pois iso é un elemento patrimonial que aínda que está perdido en certa medida, si nos quedan aínda embarcacións tradicionais e unir a xente para que eso sexa un elemento máis para poñer en valor, para unir co sector. Antes falabades da peixeira, bueno, os elementos humanos claves nesta historia, non? Bueno, pois a administración, neste caso, o mellor o que debe facer é unir eso, a administración e a restauración, crear nas oficinas de turismo esas visitas ao mercado desde a propia administración e que sean os propios peixeiros. Eso nos axuda a dinamizar, a divulgar e é un elemento máis
que o pode vender nos restaurantes como se foran pequenas oficinas de turismo, é dicir, lle vamos a dar un valor engadido ao que estamos facendo. Non solamente estamos comendo, sino vamos a ver de onde sae esta comida, non? Está o proxecto de Pescanatur. Eu creo que hai que unir unha serie de elementos para crear un produto dende o local diferente, pero creo que extrapolable a calquer outro concello de Galicia costeiro, como vos decía, non? E un pouco eso é... creo que estamos a tempo, pero ten que haber, e eu decía antes, olleros, ten que haber vontade, ten que haber ganas e ten que haber un proxecto en marcha e para eso necesitamos implicación tanto da administración como do sector privado. Pero eu creo que sí, que se poden facer cousas, que se pode... Hai todo eso que nós vivimos e que vemos, se lle pode dar ese valor engadido e que o estamos pisando todos os días cando vamos pola rúa, todo ese patrimonio cultural que está aí a espaldas a nós e que o podemos coller para, eso, poñer un valor e que sexa un elemento máis turístico que nos vai a axudar a dinamizar e a divulgar a nosa vila. Todos xuntos. É un pouco esa a visión que eu quería aportar, non? Gracias, Fran. Alguén se anima a facer algún comentario ou quizás unha cousa que quería que pode resultar algo controvertida tamén, pero que me parece que poderíamos abordar ten que ver co feito de que con frecuencia cando poñemos sobre a mesa a reflexión sobre a necesidade de actuar, obviamente interpelamos, digamos, as administracións, interpelamos aos distintos sectores, ao ámbito privado, ao sector da ciencia, e obviamente é necesario a súa intervención e a súa participación. Pero tamén penso que é preciso interpelarnos a nós mesmos como individuos, como sociedade e asumir a parte que nos toca de todo isto. E ás veces, claro, non sabes moi ben cal é o mecanismo que fai que a sociedade non demande, se cadra unha falta de coñecemento ou a presión do tempo que nos fai a todos moitas veces facer que non poñamos atención suficiente en cuestións que si teñen trascendencia, non? E non sei moi ben, a cuestión é que penso que convén tamén compartir esa reflexión acerca de o que cada un debería de poñer de sí, tanto nas súas actuacións individuais como na súa interacción a nivel colectivo con outros, non? Temos por aí a man levantada por parte de Alfredo e lle vamos a dar paso, temos tamén José Luis, entonces vamos primeiro a aceptar a intervención de Alfredo. Podes desmutar o micrófono, Alfredo. Sí, non sei, creo que xa está, non? Non sei se me odes. Bueno, pois vos días, nada, unha cousa moi cortiña. Os que non me conocedes, son un homínido galego do Grove e que teño traballado algo sobre estes temas, sobre todo en divulgación e incluso algún esforzo empresarial, claramente no mundo da divulgación. Todos conoceredes o Acuario, ahora o proxecto está facendo Pescanova na antiga Insuíña e tamén esforzos que fixemos no mundo das embarcacións tradicionales, das grandes embarcacións tradicionales. E agora mesmo estou inmerso en un intento de facer algo que podía ser un pouco reflexo desto que se está falando aquí. Estou intentando dinamizar unha aula de innovación dedicada sobre todo aos rapaces, aos mozos, no mundo da innovación e no mundo do emprendemento. Un desos traballos que teño dentro dese proxecto, que algúns dos que falaron o conocen, e temos unhas enormes dificultades para poder
plasmalo, que é sencillamente un aula de innovación dentro do acuario, pensamos, ou de calquera outro pueblo, igual. Un dos traballos que temos dentro, o que quería aportar, é a labor das lonxas en este sentido. Eu teño aí un traballiño feito, temos un equipo de amigos, sobre... Hai agora inversiones nas lonxas onde están adesentando sitios e onde están poñendo espacios para interacción, e eu creo que as lonxas, se se toman con cariño, que é difícil, estou de acordo co meu compañeiro, hai un pouco que entrar en contacto co sector, entrar en contacto directamente, pues non é fácil, pero tendo flexibilidade, tendo ganas, sobre todo, e amor polo noso, e non ver, eu non vexo só o tema do punto de vista turístico, non me agrada ese terreno, fixen algunha intervención no mundo turístico e non estou contento de como se desarrollou, non falo dos catamaranes estes turísticos, non estou moi satisfeito. Entón, as lonxas podían ser un receptáculo perfecto, as lonxas vistas por calquer persona que lle enseñes con cariño, teñen un espectáculo impresionante, desde o punto de vista xa visual, e logo desde o punto de vista do seu funcionamento, e logo do punto de vista da riqueza que nas 4 estacións do ano temos un panel de especies, alguén dicía aí 94, e pareceme poucas, e ese podría ser un foro de dinamización constante sobre aquilo que a mí me gusta e me preocupa. Primeiro, o mundo escolar, e enseñar aos nenos que o leite non sale do tetrabric, o peixe non sale congelado, temos aí unha potencia de imaxe e de lenguaxe impresionante, e logo conectar os sectores sociales máis indicados, incluso con participación dos restauradores que teñan voluntad realmente de comunicar e subindo o valor engadido, que decía un dos profesores que acabo de falar, sempre pensando na mellora do valor engadido, nas lonxas, eu creo que eu teño unha aportaciónciña en ese sentido, e que as lonxas podían ser a casa que acubille todas estas actividades. Eu morro por ver a Universidade do País Vasco, Universidade de Cociñeiros, en un acto no Grove público, ou de Cataluña, ou de Madrid, ou algún británico, e eu creo que as propias lonxas, desarrollando unha línea de divulgación que hoxe non existe, podrían facer un gran traballo a favor do noso mar, dos nosos peixes, do valor engadido, e en definitiva o que a mí me interesa é que a sociedade perciba mellor e con máis conocimiento que estamos a falar, e sobre todo que o valor engadido repercuta nos traballadores do mar e que non se vexa a vender un kilo de merluza en €1, que a veces o teño visto, non é a merluza a especie máis representativa, pero que a xente conozca o valor que temos e traballar con xente que sabe máis que a min, no sentido de intentar aumentar o valor añadido do peixe e o conocimiento social do peixe, que a señora que veña aquí a unha visita logo poda pedir un peixe no seu mercado. Entonces, eu creo que aí temos unha peza que podía ser de unión, non sei se xa falei demasiado tempo, pero aí estamos, con un aula intentando, a través dun aula de innovación, plasmalo nos pórvulos que sea necesario. Chega por que tiña que decir. Gracias, Alfredo. Estaba tamén José Luis, damos que paso a túa intervención, José Luis, podes abrir o micrófono. Hola, outra vez. Eu quería facer unha reflexión que a veces é unha pregunta, non? Que xa teño comentado con Rosa en algunha ocasión por teléfono, como tratamos o mar? Se tratamos o mar dun xeito que nos poida el devolver ou que nos poida ofrecer todo o que nos tiña ofrecido anos atrás. Xa desde a época de Cornide xa se ven falando de que se esquilmaron os bancos de ostras hai 200 anos, xa non hai langosta na Guardia, que pasa coa agua, coa calidade da agua, que pasa eso, coas construcións que se fan ao pé da playa, cos coches que acceden. Hai 30 anos ou así, ali a Con Negro, en Ogrove, estamos falando de Ogrove, casi todo o rato, non chegaba, había que ir por un camiño,
por entre as leiras para chegar a aquelas preciosas playas de Cabo Negro. Bueno, pues apareceron ali chiringuitos ali no medio, que a Playa da Poza, a Playa da Guieira, bueno, os coches chegan ali abaixo, non tiñan por que chegar. Eu recordo que unha vez unha señora xaianos foi ao ayuntamiento a protestar porque non podía llegar en coche a la, ¿no? E aquí estuvo hai moi pouco tamén un matrimonios e unha señora estaba tan emocionada da maravilla que era ver o Porto de Meloxo enfrente e todo este paisaxe que se puxo emocionada e dixo, isto hai que explotalo. E dixen eu, con goma 2. Temos que ter un pouco de cuidado. Entón, botamos o mar tanto desde terra como desde os vertidos, desde os coches, desde... É unha pregunta, que vos parece? Que se anima. Sí. Gonzalo. Claro, hai que explotar. Mira, en relación a unha cousa que suxería Rosa, de que podemos facer como individuos, eu quería sobre isto decir que para facer algo como individuos temos que ser conscientes de que é necesario facer algo, que existe un recurso, existe esa necesidade. E a veces tendemos a pensar que as cousas son como son aqueles que estamos xa moi concienciados sobre este tipo de asuntos e a veces constituímos unha minoría. Entón o problema é como chegar á maioría e eu creo que hai políticas que nos poden axudar a isto e unha das políticas que a mí me parece máis importante é a dos comedores escolares. Porque nos comedores escolares podemos elexir en darlle aos nenos San Jacobos para que non protesten, non monten o follón e non fagan, non griten moito e de todo isto, ou podemos convertir os comedores escolares en espacios donde se transmite toda esa cultura, porque os comedores escolares non só significan unha fonte de demanda moi importante, e esta demanda é esencial para crear industrias. Por poñer un exemplo, hubo en Estados Unidos a mitad dos ordenadores nas aulas desde fai moitos anos son de Apple. E non son de Apple por casualidade, porque forma parte dunha estrategia de demanda para crear unha industria nacional. E a nosa industria nacional é o mar. E non utilizamos os recursos que temos para promover isto, non só para crear esa industria, sino para crear esa cultura, para crear esa necesidade, para coñecer a diversidade de peixes que hai no mar. Por tanto, os comedores escolares para mí son un recurso esencial para facer isto, para que coman sano, para que coñezan a nosa cultura, para que reproduzcan esa cultura e para que queiran conservar esa cultura. Hai outros recursos, só en Santiago hai 2 escolas de hostelería magníficas que constituyen un recurso valioso para transmitir, para explorar, para experimentar como explotar especies que a mellor non son as máis fáciles de explotar. Creo que cando falamos de políticas de innovación, por exemplo, as políticas de innovación están moi orientadas a donde a comunicación entre a administración e o receptor é máis fácil, non? As grandes empresas, que son as que poden invertir máis en innovar, en facer este tipo de cousas, e non pensamos en políticas de innovación de máis pequena escala que axuden a empresas pequenas a explotar os seus produtos ou a comunicar os seus produtos, ou abandonamos políticas que no pasado foron interesantes. En algún momento, desde a administración galega, se financiaban cursos para as peixerías do Corte Inglés, sobre todo para aprender a manexar e ser prescriptores do noso peixe. Pois o mellor hai que volver a traballar efectivamente cas peixeiras e cos peixeiros para que sexan prescriptores e para que podan vender mellor e para que podan prestar mellor servicio, e o mellor hai que buscar outras alternativas e evidentemente están as políticas turísticas de como contamos isto, como vendemos, que narrativa facemos, que exemplo damos o papel dos
restaurantes que teñen máis prestixio, por decirlo así, tamén en esa capacidade de liderar este proceso, de abrir camiño, de dar mostras, políticas culturais, que non poden ser políticas culturais que se dediquen a políticas culturais pasivas, que son as predominantes. Eu organizo, eu fago un festival, fago teatro, e todo eso está fantástico e necesario e importante para unha sociedade, pero tamén necesitamos culturas políticas culturais que nos axuden a identificar os elementos valiosos da nosa sociedade e a traballar con eles, a traballar cos que están facendo esa cultura. En fin, o que quería poñer de manifesto con isto é que temos ferramentas que non estamos utilizando o que nos están poñendo en xogo para lograr pasar de eses espacios pequenos a reactivar ou vitalizar a unha cultura que encaixe cos nosos recursos e que de modo que o noso modo de vida sexa un modo de vida vivo, non un modo de vida para, perdón por ese bruto, para estar no Museo do Pobo Galego, que é fantástico e recolle moi ben o noso pasado, pero non necesitamos unha cultura viva. Gracias, Gonzalo. Temos petición de intervención por Pepe Pintado, primeiro. Pepe, podes intervir, despois sería Fran, sí? Bueno, nos, desde un centro de investigación pública que temos que levar o coñecemento á sociedade, temos que transmitir e facer partícipe do que facemos, en concreto nos que traballamos nun centro de investigación mariña, temos que levar á sociedade a importancia dos océanos e o que é importante é coñecemento sobre como os océanos afectan as nosas vidas e como nós afectamos ao océano e cales son os problemas que deberíamos resolver para poder manter os océanos para xeracións futuras nun xeito saludable e explotados de forma sustentable. Nos, este diálogo ca sociedade, bueno, tradicionalmente, charlas, visitas, cousas, formatos que implican un achegamento da sociedade aos centros, ou nos a sociedade a través da educación ou de determinadas formas. Que nos damos conta? Que o que temos que buscar son espacios de diálogos diferentes, que aquí propuxemos algúns que a mí me parece moi interesante, que nós xa exploramos habitualmente, por exemplo, o que mencionaba Alfredo das lonxas. As lonxas son sitios moi interesantes para crear ese espacio de diálogo que poñan contacto o coñecemento local, o coñecemento tradicional, co coñecemento científico. E que desa maneira é máis fácil que o coñecemento científico se integre e sea comprensible. O segundo aspecto que saliu aí, que é o das escolares, os comedores escolares, que eu penso que é un sitio fantástico tamén para hacer divulgación científica, porque poden, nos, por exemplo, temos unhas fichas didácticas sobre o mexilón que usando o mexilón como fío conductor, falamos desde a xeomorfoloxía das rías hasta as correntes oceánicas, hasta como se produce a conserva, hasta a historia da conserva. O sea, prácticamente podes falar de todos os temas relacionados ca investigación e ca cultura mariña collendo o mexilón, por exemplo. Entón, os comedores escolares son, efectivamente, un lugar de diálogo moi bo, pero aparte que os escolares non é o que decimos habitualmente, que son as xeracións futuras as que teñen que promover, digamos, cambios, porque, claro, temos que dar a coñecer as cousas para que logo haya unha toma de conciencia sobre os problemas e eso, finalmente, cree un cambio conductual. Dicir, bueno, pues vamos a cambiar e vamos a facer as cousas de modo diferente para mellorar o asunto. Eso, os escolares son un vector magnífico para levar eso ás familias e ás sociedades. Moitas, por exemplo, en moitas casas se recicla o lixo simplemente porque os fillos chegan a casa e ven os pais e din:
hai que reciclar o lixo. Entón, os escolares poden ser un vector moi bo, unha para reconectarse, digamos, ca súa tradición, cultura, historia, en este caso, cultura do medio mariño e tamén da comida, e, por outra banda, promover a través deles cambios de actitudes que podan chegar e expandirse pola sociedade. Isto ten que facerse sempre de forma conxunta. Hai que crear comunidade, hai moitos actores implicados en este debate, estamos xente de moitos ámbitos, e iso o que leva a poder desenvolver unha proposta exitosa, non? Gracias, Pepe. Vamos a dar paso a Fran. Con isto que decías, Pepe, eu estaba a pensar que dende logo son unha diana de transformación, un vector de transformación, como dicías, moi importante, pero logo tamén estaba a reflexionar sobre as conversas que mantiven esta semana ou estas últimas semanas con todos vós nos maiores, non? E penso que Fran pode aí tamén incidir nese aspecto. Os maiores tamén son e debemos facer o esforzo por devolver o protagonismo que teñen que ter na sociedade e o coñecemento que acumulan, que atesouran, debemos de dignificalo todos, non só eles, debemos traballar xuntos nesa dirección. Fran, penso que ti aquí tens unha percepción moi interesante. Bueno, pois mira, efectivamente, Rosa, eu levo pouco tempo conectado, pero estou super ilusionado co que estou escoitando, non? Eu, cando acabe isto, vou empezar xa a crear, a pensar, porque o que decía Gonzalo, o dos comedores escolares, todo o que acaba de aportar Pintado, o que falou Alfredo das lonxas, o mercado, o noso patrimonio cultural, o coñecemento que atesoura os maiores, que cada vez que morre un se vai unha parte da nosa historia. As persoas que están traballando, como falabades, os peixeiros, as peixeiras que están no día a día. Todo ese coñecemento. É increíble que teñamos todo iso e que non sexamos capaces de unilo, unificalo para facer un produto común. Explotable non con goma 2, como decía, efectivamente, que é algo polémico, non? As cousas hai que explotalas dunha forma sostible, hai que organizalas, hai que ver hasta onde podemos chegar e hasta onde non debemos chegar. Pero iso en todos os ámbitos, non? O turismo mal levado é terrorífico, pero ordenado e de forma equilibrada se pode explotar os recursos de forma sostible. E os maiores, como decías antes, é increíble, non? Que estean aí e que non saibamos enfocar ou canalizar todo ese coñecemento para que o mostren, para que sexa unha peza máis dentro deste proxecto que acabo de falar, non? Eu sei da loita que leva facendo Alfredo nestes últimos anos, non? Cos proxectos e o da lonxa. E é increíble, non? Que ao mellor non saibamos, a administración ao mellor non sepa entender ou non sepa ver que aí temos todo un mundo que se pode explotar de unha maneira sostible e que nos ven dado. É sorprendente. Eu, dende logo, despois de escoitarvos, para mí me crea moita ilusión todo o que estamos a falar. E me gustaría sentarme con todas estas partes, confradía de pescadores, restauración, as persoas maiores que temos na terceira idade, todos esos elementos, xuntalos e facer un produto común que poidamos vender de forma sostible a toda esa xente que nos chega á nosa vila e que llevamos a comunicar a identidade secular da nosa vila, porque somos un pobo mariñeiro. E iso comunicalo desde distintos ámbitos, como antes decía Pitado, ese
achegar ese coñecemento científico a través de divulgalo, de facelo de maneira accesible, non? E os comedores escolares, que decía antes Gonzalo, wow, pois sí, un elemento educativo moi potente e que nos serviría tamén para unificar e para afianzar, sobre todo isto que nós queremos comunicar. Pouco a visión que teño. Gracias, Fran. Na tua intervención conectaba dúas ideas que son fundamentais, non? Coñecemento para ser conscientes, que era algo que mencionaba antes Gonzalo, e ilusión, non? Si vivimos permanentemente anclados, como decía Javier Olleros antes, no lamento, probablemente nos paralicemos. Temos que ter ilusión e gañas de facer cousas e de mobilizarnos, non? De organizarnos para isto. Xavier, non sei se te animas a dar o teu punto de vista tamén sobre estas cuestións. Xavier, non sei se me escoitas. Sí, non sei se te animas a compartir agora isto. Como esa perspectiva de como te ves reflexado nesta conversa dende o punto de vista de como rescatar a participación de todos, como animar tamén a xente máis maior, como animar a xente que nun determinado momento, como ben decía Fran, tendes un coñecemento acumulado que necesitamos, que nos resulta tremendamente valioso e que temos que destacar de algún xeito, non? Sí, bueno, escoito aportacións interesantes, non? Que non, das quales me dita pensara, pero que non dixen aquí, realmente, pero efectivamente son o que se dixo sobre as lonxas parece moi importante, moi interesante, porque evidentemente fai meditar en torno non únicamente ao peixe como produto, sino tamén ao peixe como transporte, e a súa, diríamos, manipulación, e o seu precio, o cual é moi importante tamén. E no mundo das lonxas, pois habría que, de alguna maneira, organizar, mediante, non sei se estructuras turísticas ou como, o sea, é que non no campo ese, pero sí, efectivamente, visitas ás lonxas, porque é aí, evidentemente, de onde parte, pois, a actividade, ou non é parte exactamente aí, claro, parte do mar, pero, diríamos, é un proceso moi importante na transmisión dos produtos mariños. Despois, xa teño falado con Pepe, Pintado, ás veces temos falado da súa aportación que fixeron aos comedores escolares, non? Pero eu non sei hasta que punto iso sería factible, porque habría que poñerse en contacto con as persoas que se dedican a iso, e non sei hasta que punto sería positivo, o sea, o resultaría de unha maneira positivo. O vexo un pouco complicado. En canto á aportación da xente xa vella, considero que é importante. Importante, por qué? Porque son eles os que conservan a memoria do sabor. Temos que pensar que últimamente o sabor se está perdendo. É dicir, o sabor está se perdendo. A maior parte do peixe xa non sabe como sabía. Iso é algo que os gastrónomos están reparando. Naturalmente, cando eu falo diso, non estou falando do peixe que podemos comer no Grove, comprende? Porque, claro, o peixe do Grove pode ser un peixe mellor do país, de baixura, conservado moi ben, moi fresco, ten unhas características locais moi peculiares.
Para eso podemos decir, que se come no Grove, claro, pero hai que ir ali a comer. É dicir, estamos falando en xeral, non? Entón, evidentemente, o peixe xa non sabe como sabe. O bonito, por exemplo, xa non sabe como sabe. O sea, eu teño experiencia de bonito de cando era pequeno e podo asegurar que xa non sabe como sabía. Xa non sabe como sabía. É dicir, o peixe está perdendo sabor. Cales son as razóns? Posiblemente a contaminación, posiblemente a cuestión do cambio climático, que fai que os peixes cambien de bancos e de lugares. Hai pouco oín unha conferencia moi interesante e que lamento moito nestes momentos ter esquecido o nome. Creo que era de unha profesora de unha rapaza nova que deu unha conferencia nas rías atlánticas, pode ser, que está na parte bella de Vigo, na zona bella. Unha conferencia moi interesante sobre o que é o cambio dos bancos, porque os peixes van cara ao norte, por culpa do cambio. Buscan, diríamos, de alguma maneira, augas menos cálidas, e entón isto trae como consecuencia o feito de que cambien de lugar. Todo isto influye moito na cuestión do sabor. É dicir, o sabor é algo que se está cambiando e que se está perdendo. Isto hai que ter conciencia disso. E logo está a cuestión da cultura tamén do peixe. A cultura do peixe estáse perdendo. Antes oí falar de que non hai que lamentarse. Non, eu non me lamento nada, non me lamento. O que sí penso é que hai que ser de alguna maneira objetivos. Hai que ser objetivos. E eu creo que estas cousas, pois de alguma maneira, habería que facer recapacitar en torno a estas cuestións e agora, como se podería facer? Pois déxame que pense un pouco hasta o próximo encontro, porque na verdad que non teño nestes momentos ideas claras ao respecto, pero prometo que o próximo día traeré máis ideas. Gracias, Xavier. Bueno, estamos xa a piques de rematar, non quería demorar moito a finalización do debate. Penso que temos por aquí a Adrián, que finalmente parece que puido atopar un oquiño para ao rematar a súa clase para poder conectarse. Non sei se podes abrir o micro, Adrián, se queres compartir un poquinho a túa... Hola, boas, sí. Hola, que tal? Cheguei fai, 20 minutos estive aquí escoitando, cheguei cando estaba José falando sobre o coñecemento local e a súa importancia para a integración efectiva do coñecemento científico. E a túa pregunta tamén despois da túa reflexión sobre como se pode abrir esta iniciativa, que non creo, parece que tenes algún consenso para a iniciativa de vender produto local de maneira sostenible, non sei se interpretei ben, pero nada, en estos pouco tempo pois teño dúas reflexións en ese pouco tempo que estive como parte do debate, pero podo estenderme máis despois en outras conversas. Empezo con o último, sobre como abrir. Creo que o fundamental, se es que estamos falando dunha iniciativa concreta que non coñezo ben, é maximizar a súa legitimidade percibida, a percepción de legitimidade que ten. E iso se fai con a inclusión, tal vez estendendo a mano a grupos e a individuos con as que non sexamos mismos de sempre, non? Eu falando anecdóticamente, porque tampouco coñezo moito a política do Grove, aquí hai muchísima máis coñecemento do meu en ese sentido, da historia e tal, pero eu noto que no Grove ten moitísimas cousas boas no civil, pero tamén hai un montón de desconfianza. Sinto moi anecdóticamente unha certa forma de parálisis ás veces con este tipo de iniciativas en frente desa desconfianza. E igual son os meus círculos, igual estou errado, levo moito tempo en Inglaterra, así que correxídeme se non estou ben, pero eu creo que maximizar a súa legitimidade percibida será moi importante para ampliar a inclusión e a participación do Grove. Despois, en cuanto aos coñecementos, isto era algo que quería tamén falar máis generalmente cando enviaste unha lista de
de propostas para o debate, era sobre como se pode facer chegar o coñecemento á cidadanía. E non me quero enrollar moito aquí, pero sí é importante que respeitar o coñecemento local e entendelo para a integración do coñecemento científico, pero tamén hai que respetar e valorar ao mismo coñecemento local, non? Ambos tipos de coñecemento, por chamarlos así, técnico, científico e local, teñen as súas ventaxas e desventaxas. O técnico pode ser totalizador e dependendo das mans nas que estexa a que propósitos pois se poña a traballar, pode chegar a ser parte do problema central que eu entendo que está afrontando este grupo que bueno, pois está ligado ao cálculo económico, ao beneficio, á extracción, non? Isto se pode facer unha racionalidade dese sentido. E o coñecemento local pois pode romantizar pois culturas fechadas, etc. Pero tamén é un coñecemento práctico, non? Pois contextualizado de saber facer. É importante pois integrar os dous, non? Non quero ser moi abstracto, pero non é só, divulgar coñecemento científico, sino para que funcione tamén é, pois, incluir o coñecemento local, que por o que me falaron do traballo que fai Fran, por exemplo, con a historia local, pois aí hai moitos recursos, aí xa hai unha apertura de grupo de experiencias. Eu creo que así pode engranar máis, non? A iniciativa que salga de aquí, si se maximiza esa legitimidade con a inclusión e tamén si se fai uso dese recurso que hai, que é o coñecemento local. Bueno, esos son os dous puntos que diría en reflexión dos últimos 20 minutos. Moitas gracias, Adrián. Bueno, unha das ideas que tiña para pechar o debate, bueno, eu penso que saíron moitas cousas que podemos intentar recoller e, sobre todo, e a min o que me gustaría é das que podemos intentar facer partícipes a moita máis xente. O sea, isto debería ser non un final en sí, é dicir, isto non é para sentar cátedra de nada, senón fundamentalmente para abrir un camiño, non? E entonces esa idea coa que agora suxería Adrián é suxire un andar, non? Suxire un camiño que temos que conviría a percorrer. Entón, unha das cousas que vamos a intentar facer dende o proxecto, dende Icono, dentro desta iniciativa, o Mar Donoso, é intentar facer unha síntese moi breve de todas estas ideas das que falamos hoxe nun pequeno produto audiovisual que vamos a tratar de difundir e de darlle visibilidade entre todos. E estaba a pensar que se cadra poderíamos intentar, e isto podémoslo facer traballando en remoto, intercambiando correos electrónicos, elaborar unha declaración de intencións ou un algo que permita, que nos axude a transmitir esas ideas que parece que compartimos, non? Porque non houve moitas voces disonantes neste debate e o mellor é certo, alguén de vos tamén o dicía, non? Que ao final un se crea un círculo que acaba sendo un pouco unha burbulla e se cadra non se retroalimenta e non percibe as posturas diferentes, pero polo menos o que deberíamos é dar oportunidade de ver canto de grande pode ser esta burbulla e canto como tal podería acabar sendo de transformadora, non? De mobilizadora, de integradora dos intereses de moita máis xente para con iso non tratar necesariamente de conseguir nada terriblemente ambicioso, simplemente con esa sensibilidade estar en condicións e estar, digamos, nas maiores posibilidades de facer cousas que
que permitan avanzar nestas direccións, non? Que nos permitan pois abrir colaboracións específicas, falar ca xentes dos comedores escolares, cos pais, coas nais, pulsar máis as posibilidades de colaboración coa xente das lonxas, con outros restauradores, co propio concello, ir facendo un pouquiño ese camiño a base de ver que vontade, se isto que compartimos nos hoxe é realmente algo que motive e ilusione a moita máis xente ou se non é tanto así. Eu animaríavos a iniciar ese reto. Que os parece? Podemos asumir un pouco ese compromiso e se vos parece ben, seguimos traballando. Sí? Moi ben. Bueno, pois nada, agradecervos moitísimo esta hora e media larga, case 2 horas xa, que levamos xuntos. Agradecervos tamén todas as interaccións previas que tivemos, que fomos falando previamente, as xuntanzas, as conversas por teléfono, as conversas sobre pola teleconferencia tamén, os intercambios de correos. A verdade é que sodes unha fonte de inspiración magnífica e penso que con todo o coñecemento que entre todos pode poñerse sobre a mesa, con esa ilusión e con esas gañas de facer cousas, bueno, algo habemos de conseguir, vale? Que teñades todos un moi bo día e moitas gracias de novo. Chao. Gracias. Una pertiña, Rosa, a todos.